tiña as miñas dudas hoxe, dixo eu, esta xente vai a andar hoxe polas cabalgatas ou posiblemente hoxe non veña ninguén, porque ha de estar todo o mundo nas cabalgatas, pero sabes o que non. Moi boa tarde, Alicia Fariña, que tal? Moi boa tarde desde a Coruña. Boas tardes desde Portugal, pero vamos a ver, non fostedes ás cabalgatas? Ou, é que, claro, estuve pensando, mima que mal día, domingo, para facer o directo, porque todo o mundo a ir ás cabalgatas, non? A mirar aos Reyes Magos. Pero, depois, como vin que había temporal, aquí está entrando aínda a aura, porque empeza a facer vento, que hasta agora estuvo calmado, estuvo bo día. Pero, dixo eu, a xente vai ir ás cabalgatas, non vai andar por aquí para estar comigo no directo, pero, bueno, vexo que hai xente que ven ao directo. Son aínda agora ás 7 da tarde. E que tal, ojo? Escribiste a carta aos Reyes Magos ou así? Contádeme vos algo, porque, claro, eu non creo que hoxe... Ai, pois sí que vai a vir xente, que son de 39 personas. Non me esperaba que viñera tanta xente, de verdade, Hola, hombre, que non me estaban entrando os chats. Só tiña aí dous, de Alicia e máis de Carla. Moi boas tardes desde Masquefa, en Barcelona. Nunca escoitara ese nombre, Masquefa, pero Marga, moi boa tarde. María, desde Vigo, moi boa tarde, María. Veña, que van a vir os Reixes. Tiño unha gana de abrir o meu regalo. Que, bueno, xa vos enseñarei mañán. Hola desde Portonovo, hola Isabel López, que tal? Feliz ano, moi boas tardes desde Santiago de Compostela, a Susana Barbasán. Moi boa tarde. Boas tardes, Lidia López, Beatriz, moi boa tarde. Boas tardes, Nusca, hola Margarita, que tal? Como vamos? Como vai indo estes primeiros días do ano? Como vos vai a vida? A min vaime ben. Buenas tardes desde Cabanas, hola Claudia, que tal? Moi boa tarde, encantada de saludarvos. Eu non sabía, dixo eu mi madre, hoxe que mal día para o directo pude non anular, depois dixo eu, pois non podo anular, porque a xente que non vai ás cabalgatas vai estar aquí, pero non me esperaba que forades tanta xente. Esas gafas quedanche fenomenal. Bueno, as gafas non son un complemento así que digamos, ai, que ben che quedan. Digo eu, o que pasa que fame falta para ler os comentarios, e así. Boas tardes desde Vigo. Aquí chove moito, hai que estar na casiña. José Manuel, pois el sender o lume a facer fillós, ou a facer empanadillas tamén. Que, hola María Souto, que tal? Xa me tardaba a min, dixo eu. E máis Cristian, onde me anda Cristian? De momento moi ben. Ternos que contar o segundo capítulo do señor, como é, el pájaro espino. Ternos que contar o segundo capítulo, que nos quedamos así cas ganas. Moi boas e ventosas tardes desde Catoira. En Catoira foi moito vento, Javier. Aquí, va a ver, dis que va a entrar un temporal. Onte fixo vento, pero hoxe, bueno, lévase bastante ben. Boas tardes a todos desde Vigo, hola María José, que tal? Pois vai ben, pero aquí en Ourense chovendo. Chover ten que chover, porque estamos no tempo da chuvia, xa bastante tardou, eu non sei aí en Ourense, pero aquí na costa non tuvemos chuvia. Noviembre, nin en diciembre non choveu un día, me parece, ou así. Hola Nusca, non suelo estar en directos, pero me encantas. Moi boa tarde, Jordi. Se non estás nos directos, porque claro, ao seren aos domingos, non todo o mundo pode perder o domingo, ocupar o seu tempo do domingo e sentarse a mirar un directo. Entonces, pois nada, encantada de que hoxe puderas ou quixeras ou tuveras gana ou non teñas máis que facer nada máis importante que estar aquí no directo, porque eu así... Pero ide dando a me gusta, 30 personas lle destes ao me gusta, son máis dun 100 de personas, máis de 100 personas aquí no directo comigo na miña cociña. Vamos a ver, non hai me gustas. Dádelle a me gusta, porfa. Que non costa nada. Cristian, xa me estabas tardando, empésame a espabilar a xente que non lle está dando ao me gusta.
E así non me cunde a min o vídeo este. Bueno, cúndeme estar con vos, pero claro, ten que cundir de todas as formas. Que tal? Eres adictiva. Saludes desde Torrevieja. Cría unha adicción. Hai moitos pájaros espiño, maldito cura. Tuvo éxito, pois é que tuvo éxito. A ver, cando un capítulo... A xente somos moi curiosas, Ainda que digamos, a mí non me interesa, a ver, sí que che interesa. A todo mundo nos interesa, porque senón a ninguén lle importaría empezar a ver unha película e deixala na mitad, unha película que te está gustando, porque todo mundo quer saber como acaba. Así que todos somos curiosos. Hola, Chus Iglesias, que tal desde Vigo? Moi boa tarde. Está a deitarme todo, repolo e breco. O vento, Javier. Me caches na mar. Hola, Club Misterio. Club Misterio. Hola, que tal? Que misterioso. Moi boa tarde. Aquí tamén chove moito e moitísimo aire en Ourol, ao lado de Viveiro. Claro, é que na costa, na entrada así, que é como a ría para dentro, non é así? Normal. Bueno, aquí non fai moito vento, de momento, pero dis que vai a entrar a hora que entraba así ás 7, así que entraba a canda min no directo. Eu doulle antes de velo o like, pois mira ti, 156 personas, eu só lo vexo 60 me gustas. Que decisión. Dadelle ao me gusta, que non costa nada. Dedos arriba. Bueno, non hai mal que por ben non veña, di María Souto. A ver, ese é un consuelo, é un consuelo, pero bueno. Eres de Galicia, se nota. Home, falo gallego. O normal é ser de Galicia, si falas gallego. Nótase no acento? Home, claro que se nota. Hola, desde Xove, Lugo. Ana Azoque Bárbara Arena. Mi madre, que apellido máis difícil de pronunciar, a pouco máis non son capaz. Aquí en Canarias, con envidia sempre da chuvia, e aquí non temos. Pero, Manuela, vouche dicir unha cousa, tuvemos un mes de diciembre seco, enxoito. Sí que choveu algún día, pero nada destacable, nada do outro mundo. Así que chuvia ainda nos fai falta moita, e frío tamén, porque o frío sana a terra e mata plagas. Así que debería de vir moito frío, pero aínda non chegou. Moi boa tarde desde Barcelos, Portugal. Moi boa tarde, Celi, que tal? No Jaliñeiro tamén chove a venta, como di tía Vicenta. Boas tardes, noites desde Arucas, Gran Canaria. Moi boa tarde, Joaquín, que tal está o tempo por Gran Canaria? Me imagino que andaredes en a playa todos os días aínda, pero en plan de bañarse, tomar o sol e así. Aquí a playa podes ir para pasear, de feito a min a playa gústame máis no inverno que no verán, porque no verán hai moita xente, calor e tal, que tamén me gusta, pero no inverno é algo especial. Acabo de chegar, dino Sanji García, acabo de chegar, dedo para arriba xa, dedo para arriba. Eu sigo vendo subir a xente que estades aquí a mirar, que son des 183 almiñas, que non fostedes a ver a cabalgata dos Reyes Magos. E, sin embargo, non lle dades ao dedo, non lle dades ao me gusta. Así non pode ser. Así que idelle dando ao me gusta. Hola, Nusca. Hola, Mar. Que tal vai ese ánimo, esa tal? Ainda temos pendiente con Mar ir a tomar o café á Coruña. Hola, Luís, que tal? Luís Pinto. Temos que ir a tomar un café á Coruña. Temos que poñer é ir un día así, un día que poda Mar, por suposto, e depois todos os que podan vir a tomar o café un día á Coruña. Pois estaría ben que foses a este mes. Ao mellor póñome e propóñome ir este mes. Desde Buenos Aires, José Luís Ribeira Puentes. Saludos para todo o mundo. Moi boa tarde, moitos saludos. Unha aperta para Bos Aires, porque hai moitísima xente que me sigue, que está aquí sempre no canal desde Buenos Aires, Argentina, Perú, Bolivia, do Ecuador. Moita xente de por aí teño aquí. Os teus gatos non remesen os bancais? No meu xardín entran os gatos dos veciños e levantan todo o que planto. Hai xeito de espantalos? Mira,
Si os gatos son teus, pódelos acostumbrar e explicarlles onde poden ir a escarbar e máis onde non poden ir a escarbar. Pero si son os dos veciños, telo un pouco máis difícil, porque claro, os dos veciños tal. Os meus gatos non escarban, teñolle dado nas cachas, porque cando si está todo xa traballado, están os repolos grandes ou que sexa nos bancales ou na horta ou tal, pois non van ali a escarbar. Pero tan pronto como ti vas, levantas a terra, a moves e a deixas como a movidiña, para eles é como un gran arenero que lle preparas a adrede para que eles vayan a facer ali as súas necesidades. Entonces é un pouco complicado enseñarlles. Pero eu, no momento en que os vexo querer escarbar ou que os vexo que están na postura para facer ali piso ou que quero sexa, vou ali onde eles, agarro e doulle nas cachas e colleu. Deso nada, aquí non se fai. Porque o gato non é como un can. Ti o gato berraslle desde longe e dixelle, que estás a facer? E o gato mira para ti e sigue cajando ou mixando. Quero dicir, tes que ir onde ele explicar ou abandealo así, non se fai. A verdade que os meus ouro é moi raro que anden a escarbar nos bancales, que vayan facer piso ou caca ali nos bancales, non o fan, aínda que eu non estea, pero sí que é verdade que pasan pois por entre cebolas e así, pero porque tamén pode haber ali algún ratiño ou algo e que vayan a facerlle como ruido, están ali atentos, non? Entonces, si no teu jardín tes gatos do veciño, claro, tes que cubrir de alguna maneira esas plantas, porque senón acabanche con elas. Un gato que se acostumbra a ir facer pis a unha maceta ou a un jardín ou a un sitio, vai a queimar eso, non é que o pis che vai a intoxicar a ti por comer unha lechuga onde fixo o piso gato, pero o problema ven que o pis, a orina, sexa de gatos ou sexa de animal ou de persona, contén demasiado nitrógeno, o sea, casi puro nitrógeno. E as plantas con exceso de nitrógeno morren, unha porque faite mal moito nitrógeno e outra porque a absorción de un exceso de nitrógeno o que fai é frenar, ralentizar ou bloquear totalmente a absorción de outros nutrientes. Entón, telos que sacar dali de alguna maneira. Hola, Manuela López, que tal? Desde Lleida. Entón, o que tes que facer é cubrir o teu jardín con algo. Hai, por exemplo, unha especie de rede que xa é feita con tansa que apenas se ve. Non a fan para estes menesteres. O sea, faise para andar ao mar. Os tramallos. Os tramallos é un arte de pesca, pois, que estiras e son como redes que teñen como... Por que me pareceu isto en rojo? Me encanta tu acento. Saludos desde Argentina. Saludos. Mejísimo, pero non sei por que este aquel apareceu así en rojo. Pero bueno, destaca que... Vos vedelo en rojo, non? Porque destaca muchísimo. Pois eso, Chus, o que tens que facer é coller esta especie de rede que é como unha tansa e ti, ao lesos, non o vas a ver, non che vai a impedir ver as plantas, ver a fermosura do teu jardín, o sea, vese bonito, pero valo a ter coberto para que os gatos non vayan ali. Outra cousa que podedes facer, que é un truco fantástico, é cando tendes recién plantado no jardín, vémolo tamén en rojo, pois non sei por qué. Pois debe ser que en Argentina hai unha maneira de poñer ou a mellor, non sei. Vamos aquí, vamos. Cando os gatos fan pis no jardín. Aquí en Galicia, polo menos, temos unha planta así, no monte, que se chama toxo, que todos sabemos o que é, que ten uns pinchos moi generosos. Entón, ti vas coller toxos e colle os cachos grandes, non o cortes como en cachiños pequenos. Eu faceríalle caso a Fátima, porque non lle dades o like. E só hai 85 likes. Así que, porfa, dadelle o like, que non costa nada. E a min, de verdad, que me beneficia moitísimo para o canal, para as estadísticas, para que suban as estadísticas. E a vos non vos costa nada, que é totalmente gratis, non cobran nada.
Entón, o que vos recomendo para que os gatos deixen de irvos ás masetas ou algo que queira descubrir é poñerlle toxos, pero unha cama de toxos, non poñerlle un toxo e que haga terra de arredor, porque os gatos tamén pasan por aí. Tendes que poñer unha boa camiña de toxos, que lle molesten. Entón, así conseguides que sí, que se vayan. Vémolo tamén en rojo. Buenas tardes, tal vez sepas que usar de agro para facer crecer o maíz alto. Que usar para que o maíz crezca alto. Mira, hai moitas variedades de maíz e hai un tipo de maíz, millo chamámoslle aquí, que se é moi alto. O sea, hai tipos de millo. Hai millo que se é corto e hai millo que é alto. E non por ser máis alto a planta do millo, non quer dicir que che vai a dar millores espigas. Iso depende de como teñas ti abonado, fertilizado o teu terreno e do ben que se dea ese tipo de maíz, de millo, na túa zona. Non podemos pensar que porque sexa moi alto o meu millo vai a botar, por exemplo, 4 espigas cada planta. Non vai a pasar así. O sea, unha planta de millo, normalmente o normal é que bote entre dúas espigas de millo, está genial porque é o normal, dúas boas, que depois pode botar algunhas que son máis pequeniñas, que son como carolos, que bota caroso solo. Pero o normal é que boten entre 2 e 3 boas. E dá igual o tamaño que sexan. O sea, dá igual que o pé de millo mida 1,5 metros, que é que mida 3 metros, porque eu teño tido un millo que estira 3 metros, pero non é necesario que o millo sea alto para que dea boas espigas de millo. Para nada, Boas, Nusca, recomendas calear os frutales nesta época? Nin en esta, nin en ninguna. Eu, se me pides a miña recomendación, non te o recomendo nunca. O de calear os frutales, Jesús, a ver, cada un na súa casa e na súa horta pode facer o que queira, pero eu non o recomendo, non o quero, nin o vou recomendar nunca. Non vexo que sexa unha práctica que sea para nada útil. O de encalar os frutales, para qué? Porque hai quen di, sí, porque así protege os de hongos. Si un pau vai a coller hongos, vai non se coller igual por ter o cal. Si é por protegelo de que as formigas non lle suban, tampouco, porque as formigas, se suben aos frutales, é porque hai pulgóns, ou porque hai fruta moi madura e non teñen tampouco onde comer as formigas. O que tens que facer é tratar as formigas, que se marchen, que se vayan as formigas do sitio onde as tes. Se tes problema de formigas, tes que tratar ese problema. Sempre é cando sean unha plaga, porque haba un formigueiro tampouco non vai a pasar mal ningún. Se hai pulgón, o que tes que tratar é o pulgón, para que non vayan as formigas. Pero encalar o árbol pois non o quero, non é unha cousa que vai a facer. A ver, por que aparecen os mensajes en rojo e máis en naranja? En que idioma hablas? En que parte de España sería? Hablo en gallego, es el noroeste de España, Galicia, unha parte de España que se chama Galicia. E o meu idioma é cooficial co idioma castellano. En España hai varios idiomas que son cooficiales, lenguas. O sea, non son... Eu sí que teño un dialecto porque teño un seseo e unha geada e un cheísmo que é característico da zona na que eu vivo. Pero o meu idioma é o gallego. E o gallego é un idioma consolidado, non é un dialecto dunha parte de España, dunha esquiniña, da mellor esquiniña máis bonita que hai en España. Nusca, Anxo, que aparece o comentario en vermello é porque te enviaron diñeiro. Chegaron os Reyes Magos! Ai, que guai! Bueno, pois se chegaron os Reyes Magos, benvidos sean, como dixía a miña nai, todo o que veña que non se deteña, pois está moi ben. Todo el arcoíris. 1.200 pesos. Non sei canto é iso en euros, pero bueno, tampouco fai falta que me mandedes cartos, pero non sabía eu que podía pasar isto, o sea, Mejísimo Álvarez Guadalupe. Non sabía que se podía poñer isto en naranja, nin así. Bueno, a ver, soy descendiente de italiano. Pois o italiano
o igual que o gallego, o igual que o castellano, que o portugués, pois procedemos todos da mesma rama, os idiomas. Entón, son facilmente entendibles si queres entenderlos, porque hai xente que fala castellano e que me di que non me entende nin papa. Bueno, vámonos a deixar a esas personas aparte. Hola, moi buenas tardes, saludos desde Cartagena. Moi boa tarde, José Lázaro Vidal, que tal? Hola, hola Nusca, hola Concha. Moi boa tarde dende Abegondo. Anyone Indian here? Entón eu non entendo, un indio aquí, hai aquí unha persona de India, creo que di eso. Pero moita xente entrouse de Italia, Dios mío, porque se eu tamén é de Italia, non? Pois nada, con respecto, benvido todo o mundo. Bueno, que tal? Que serán os Reixes? Pois sí, claro, Cristina, é o que eu digo, pois serán os Reixes Magos, pois mira, pois deixaos vir, porfa, dadelle ao me gusta. Bueno, ahora xa non vai nin tan mal. Mira, non sei cantos pesos, non sei en que pesos está mandando, pero en España é 1 euro. Así que claro, mima, que devaluado. 1,20 €, sí. No, 1 euro con 16 pon aquí. Pesos argentinos. Madre mía. Esta xente para ir á compra ten que ir cunha carteira grandísima. Ai, Dios mío. A ver, bueno, que me contades? A ver, que me preguntades por aí? Moi boa tarde, saludos de Cartagena, serán os Reixes. Non sei que moneda é, mais acho que te están a enviar moneda. Pois xa quedou claro, pesos argentinos. En euros son 1,16 €. Con iso non vas moi longe. Non vou a ningún lado, que non me chega aquí nin pa unha barra de pan, nin pa un café. Non me chega nin pa o café de mañán. Así que, claro, que diferencia. Fixeches kombucha algunha vez? Non a fixen. E tampouco teño moita gana de facela, non teño tanto tempo a facer de todo. Quero dicir, eu co kéfir e con algúns fermentados máis que fago, ou co fermento do sabujeiro, cas flores do sabujeiro ou cas follas do pino, que estou empezando a investigar tamén en facer unha bebida fermentada cos picaños, co payuso, cas follas dos pinos, que me gustaría que me dixerades como lle chamades vos, e poñédeme, como lle chamades e de onde sondes, solo eso para poder ler ben todos os comentarios, as follas dos pinos. Por exemplo, eu chamome Nusca, vivo en Ribeira, e aquí chamase picaños. Entón, gustaríame saber como lle chamades. Bueno, pois cos picaños pódese facer unha bebida espumosa, a la mar de rica, pero ainda lle estou collendo punto antes de enseñarvos a vos como se fai, pero que non ten desperdicio, que está super guai. A ver, o portugués, o galego, o castelano e o italiano non se entenden entre eles se non quixeren. Toda a razón do mundo, Luís, douche toda a razón, porque é así, é verdad. Si queres entender a unha persona que fala italiano, galego, castelán e portugués, podes entender si queren. Si non queren, non. Din, ai, que non che entendo. Un mínimo esfuerzo, un mínimo esfuerzo. Outra cousa é o que me puxera a falar, por exemplo, en portugués, ou que me quixera poñer a falar en italiano, pero outra cousa é que o entendo perfectamente. Eu vexo vídeos de xente italiana que ademais sin vocalizar demasiado, non? Porque sabedes que hai xente que ou que fala moi rápido, eu falo rápido pero intento vocalizar, eu vexo os vídeos de xente italiana que me encantan e ademais aprendo como se chama as cousas ali. Vas facendo como oído e vas aprendendo o idioma pouco a pouco, así que sí. Luís Pinto, toda a razón do mundo. É verdad, non se entenden se non queren. Xa falei co meu socio, meu tío, doxe que vaya comprando traxe de apicultora. É verdad, que dixen que iba a ir a mirar como se saca o mel das abellas. É verdad, Cris, mima, non me acordaba, que guai. Que podo plantar
para la semana. Podes plantar, mira, estamos aínda no último mes para poder plantar allos, ajos, todo tipo de allos, cebolas, puerros, algúns tipos de zanahoria e lechuga, pero claro, algúns repolos, non de todo tipo, porque hai repolos que non soportan o frío, pero, por exemplo, o tipo bacalán, vai che aguantar perfectamente. Os coleiros, calquera tipo de cale, podes plantar agora mismo neste mes. E, bueno, unha cousa que hai que facer, que eu penso que só dixen moitas veces, é levantar as fresas, sanealas, quitarlle os fillos e volvelas a replantar. Iso hai no que facer todos os anos. Todo máis tardar en febreiro, así que mellor agora, neste mes, en xaneiro. Nos chamamos... vale, o dos picaños, a ver, vamos allá. No jaliñeiro chamanlle pico. Vou sacarlle unha foto porque me encantaría poñelo despois en un vídeo. Entón, vou a sacar a foto porque non me dá tempo a apuntar, senón aburriríades vos esperando a que eu acabara de escribir, e vou a sacar así a foto a isto. Mira, Cris, no jaliñeiro chamanlle pico, faisca chamámoslle na estrada, agullas de pino en Castela, en Castilla, Castela-León, agullas de pino, pois chamanlle agullas, aquí tamén, aquí en Lousame, bordalla, en serio, ese sí que non o escoitara nunca, madre mía, que idioma máis maravilloso temos. Nós chamámoslle isca. Cristina, tesme que poñer en donde, gustaríame moito saber donde, o sea, nós non, ponme na Ribeira Sacra, isca, ou que sexa, de donde seas, porque me gustaría moito saber donde se lle chama desa maneira. Aquí, chamamento, aquí chámase faisca, pero non sei en donde é aquí, Ana, Lugo, Barral, en Lugo, pode ser. En Bayona, pico, tamén como a compañeira. Hola, Patricia, que tal? Soli, en Ferrol, plumalla. Chamadeche plumalla. Madre mía, que mande nombres. Se lle din para arriba, así que teño que sacar outra vez outra foto. Así. En Rianxo chamaselle charuga. Que me dis? Eso non os coitín na miña vida, En outro lugar de Rianxo, buisas. Pinocha en Uruguai, enténdese perfectamente, pois claro que se entende. E aquí en Ourense chamámoslle frouma. Que nombre máis bonito. Eso tuvo que salir en algunha poesía ou canción ou así, porque me sóname, eso sí que me sona. Piñuca lle chaman en Santiago, pois tampouco nunca o escoitara. Escoita que bonito na estrada, chamanlle charamela. Mi madre, que nombres máis bonitos temos, A ver, aquí, pola zona do Val de Barcala, chámase isca. Isca tamén me sona. Déixame outro nombre, sabe? Mi madre, pero que chea de nombres. Encantaríame saber como lle chamades en outros sitios de Sudamérica, de Italia, xa que hai por aquí xente. Como lle chamades as follas dos pinos, dos piñeiros, En Portugal, as follas dos piños, piñeiro. En portugués chamámoslle caruma. Que nombre máis bonito. En Barcelona, pinaza. En catalán, pinocha. Non, a ver, Jordi, en Barcelona. Pinaza en catalán. E pinocha en castellano. Que guai. Pinocha e pinaza. Que nombres máis bonitos, diola. A ver, froupa. Na Cañiza. Joder, Luís Pinto, eu aínda me lembro de ouvir os meus avós diceren palabras, basicamente eran en galego, sen ben que a xeración dos meus pais xa perdeu moitas delas. Carla, iso tamén pasa aquí en Galicia. Hai moitas palabras que están caendo en desuso porque córtanse, hai generacións que se cortan, que usan outras palabras, casi sempre é por contaminación do castelán, o sea, por castelanismos, e adoptamos palabras novas en castelán e perdemos as nosas propias. E hai moitísimas palabras que se están perdendo
porque caen no olvido. É unha pena, é unha mágoa. Por iso me gustaría facer unha recopilación de todas as palabras, pero pareceme bonitísimo todo o que me estades mandando. Chamarela, chamarela, que nombre máis bonito. Ou faisca. E mirás, bonito, verdad? Precioso. Chamarela, hasta me parece un nombre cantarín, un nombre que é como cantareiro a pronunciar, non? Chamarela. É como chamarada. Chamarada aquí é unha lampada de lume. Unha chamarada é como un cacho do lume. A luz do lume. O que queima. Xa te avisarei se queres ir, estás invitada. Cris, claro que quero ir, se te dixen que quero ir. Se te dixen que quero ir. Así que, claro que quero ir, ti avísame. En Nespereira, Fasco. Chícharos e tirabeques tamén se sementan. Aquí cada un ao seu, Claro. A ver, déixame quitar outra foto, porque depois a mí non me acordo. Ui, non me acordan todos estes. Chamábaselle Isca. Isca tamén en Teo. María Jesús son do Porto Novo e a Folla do Pino chamámoslle Cisco. Que cantidad de nombres. En Nespereira, Fasco. Ai, como me gustaría xa terlos anotados. Os chícharos e tirabeques tamén se sementan en este mes. Sí, tamén se sementan en este mes. Tanto chícharos como tirabeques case os podes sementar todo o ano. O que pasa que se dan mellor no inverno, porque co frío non lle atacan tantas plagas. Eu prefiero plantalos no inverno, porque se os plantas no verán ou na primavera, tamén vas a ter produción, pero van a entrar moito bichos. Vas a ter bichos en dentro, van a coller moito pulgón, van a coller como máis pestes con calor, por iso se plantan mellor no inverno. Emilia García chamaselle Pico, na zona de Negreira Isca, en Xinzo, pero son de Sanabria, chamaselle Folla de Pino. Pois non se comeron moito a cabeza, quero dicir, tampouco non é que dixeron que é un árbol, ten follas, sí. Como lle chamamos? Follas, como se chama o árbol? Pino. Pois follas de pino. Iso non ten moita imaginación, Iso tal. A ver, en Teo chamase Isca, ten razón, na zona do Ribeiro chamámoslle Frouma. Frouma pareceme bonitísimo. En Pontedeume, o sea, na aldea entre Ferrol e Pontedeume, sempre lle soín chamar agullas. Agullas de pino ou asículas. Asículas pareceme moi bonito tamén. Ten nombre como de bacteria. Acículas en Vimianzo, Bruma, en Vilanova, Candea. Eso sí que tampouco nunca escoitín. De vez en cando sacarlle unha foto porque depois quero recopilalas. Picaños tamén en Abanqueiro, como aquí. Hola, que tal? James José Romero, que tal, desde Venezuela? Moi boa tarde. Nusca, eu son de Silleda e para plantar... Nusca, eu son de Silleda, vale. Para plantar é un sitio húmedo. Non entendo a tua pregunta, Ana María Lugo, sinto moito. Para plantar é un sitio húmedo. Que en Silleda é un sitio húmedo para poderes plantar. Sempre hai maneiras de plantar, aínda que sea no inverno, porque ou faz bancales de obra ou como podas tamén con tablas ou que sexa, ou con bovidillas ou co que sexa, levantas un bancal. Ou tamén podes levantar o teu terreno. Ti, en un terreno chan. Isto teño que enseñar a facelo con un vídeo. Vou vos enseñar a facelo, porque... hai moita xente que me di isto. Eu outro día, cando fun ao programa da televisión, o sea, fun para explicalo, pero ali no bancaliño que tiñan ali na tele, e sendo en directo, non me dou tempo a explicalo moi ben. Pero vou facer un vídeo para explicarvos como se fai para elevar o terreno sin facer grandes obras, sin facer un bancal, sin ter que comprar nada. Calajoña. Como lle chamades a lajoña? Pois podes levantar unha parte do teu terreno simplemente ca lajoña facendo alrededor como un tallo e levantando a terra para botala para arriba. Ao mesmo tempo que estás ca lajoña quitando a terra daqui para facer como unha especie de pasilliño alrededor, xa estás como baixando máis o terreno aí. E esa terra que sacas ao poñela toda po medio,
Só faz como eso máis alto. E iso permíteche poder plantar cousas, aínda que sea un sitio moi húmedo. Despois, claro, se me dis, en Silleda, a parte de ser húmedo, fai moito frío ou tal, entón sí que deberías de comprar unha malla térmica de cultivo que son baratísimas e que as hai a vender pois en tiendas de agraria, donde compres as patatas para a semente ou o pienso para os cans ou o que compres para plantar, pois tamén teñen malla térmica de cultivo. É un tipo de malla moi livián, non pesa moito, é moi económica e cubres os cultivos e evitas que lle caia encima o frío e así podes cultivar tamén no inverno. Cando era pequena íbamos ao monte a apañar ica. Ica do pino, para encender o lume da cociña de ferro. Pois sí, porque claro, como ten ese breu, eu chamolle breu, a resina, ao que vos lle chamades ao mellor resina, aquí chamaselle breu ou brea. E cando sancran os pinos, que se di sancran os pinos, é o que botan a brea, a resina. E claro, prenden moi ben, é verdad. En italiano, foglie di pino. Non sei se teño esta parte, pero a min deixame sacar unha foto a iso que me gustou moito. En italiano. Gracias. Quen sea que me mandou en italiano. María Albite, moitísimas gracias por mandarme eso en italiano. Cando vengas a Coruña a ver a mar, recuerda que yo tamén estou en Coruña, me gustaría ir, por favor, si coincide ben. Alicia, o día que vai a Coruña a tomar o café, hei de dicírvolo para que vos acerquedes ali á cafetería para tomar o café. Hei de avisar, claro, non vai a ser algo así tal. Aquí en Portugal tamén dicimos pruma. Pruma, como aquí pluma, por exemplo, pluma do pino. Aquí en Muxía, en Vizcaya, en Mungia, en Vizcaya se llama pinocha. Un saludo, só dixo a gente tamén, o de pinocha. Miña nai e meu pai, mañán, 51 anos de casados. Están nas bodas de ouro pasadas, o sea, pasaron as bodas de ouro, o sea, supoño que celebrarían os 50, porque senón estaráslle preparando unha boa festa, non? Sorpresa de 51 anos de casados, me imagino. Senón, pudeste facer unha boa festa e invitarme, porque mañán como é festivo, ainda podía ir. Vamos, Sentiña, dade yo like. Bueno, está bastante igualado, o que pasa que eu sei que hai moita xente que entrou e que marchou e non lle dou o like, porque agora hai 147 personas aquí, na miña cociña, e 139 likes. A verdad que podía haber máis likes, pero, bueno. Hola desde Brasil. Que tal estás? Moi ben, Sergio. Moitas gracias polo teu interese. Moi boa tarde. Dinos, Jordi. Nusca, falando de como se chaman as cousas, en Balouta, a aldea de miña nai, a las patatas se le llaman marinas. En los pueblos de alrededor no, solo allí. Eso non. A ver, deixame escribir tamén. Que interesante. O sea, chamadeslle marinas. Mira ti, que curioso. Pois, mira ti, pois, gustaríame saber por que se lle chaman marinas as patacas, porque sería porque viñeron de América e viñeron, claro, que as trouxeron desde América os conquistadores americanos. E chamaranlle así porque viñeron polo mar. Non, porque as patatas non son daqui, que viñeron de Sudamérica, pero, pois non sei. Nunca os coitara, Jordi, moitísimas gracias. En Pastoriza chamaselle pubela. Vouche a ser sincera, ao principio lín puleva. Pero, bueno, xa me din conta de que Veña, boas tardes. Boas tardes, chego tarde, pero chego. Pois, Berni, o importante é estar e participar. Estábamos falando de como se lle chaman, como lle chamades vos, ás follas dos piñeiros, dos pinos. Aquí apareceron moitísimos nombres, algúns moi parecidos, pero outros totalmente diferentes, e algúns bonitísimos, preciosos, me parecen. Agora teño que marchar, logo remato de escoitar en diferido. Como sempre, moi ben. Felices Reyes, as
monárquicas. Sí, claro, sí, claro. Bueno, pois Chus Iglesias, si ves que mañán aparece un paquete aí que pon de sus majestades los Reixes Magos para Nusca, avísame, mándamo. Oliña, ninguén lle chama Arume? Si, Xavier, xa o dixeron. Xavier, por certo, boa tarde, que eu non sei se estabas aí ou se estabas tan caladiño, porque ademais tes unha foto no logo que é moi destacable, o sea, eu miro así, eu tengo como que non o rojo co amarillo que me chama a atención, o sea, beso che chegar. Pero estabas calado ou chegaste a hora? A mí se chegaste a hora, dime de onde vas, porque eu quero saber por que se chega tarde aquí. Interésame. Coña, agora teño que matar aquí, a Lagoña, Legoña, Legón, Lejón, Sacho, Enxada, pero Lejón e Enxada é diferente. Unha Enxada é diferente. Eu tamén, aquí tamén temos a Enxada, pero a Lagoña e o Lejón, o sea, é diferente, porque a Lagoña é máis estreitiña, é afilada, é máis pequena, e o Lejón é como moi grande, non? A Lagoña, diferente. Aquí, Lagoña, Lejón en Cotobade, pois como a Javier Moreiras tamén. E no Galiñeiro chamanlle Legón. E que tal, Nusca? Aquí chámaselle Faisca. E a Legoña, Lejón. Nós non lle chamamos Legoña, chamamoslle La, con A, Lagoña. Se alguén di Legoña, quedamos pensando que lle pasará na lengua. Igual ten algo así que impide falar ben, porque nós o de Legoña non o diximos, sona raro. Entendo porque viñeron do mar, pero non o sabemos exactamente por qué. Eu tamén me imagino que sí, porque ademais Marinas é como raro, non? Porque aquí as patatas chámaselle patatas, balocas, ou patacas, tamén, patatas, patacas, balocas, pouco máis, creo, pero así, Marinas, nunca lle escoitara, a ninguén, Ola, dadelle aos 3 puntiños que hai ao lado dereito da pantalla e aí aparece vos aquel para darlle ao me gusta. E dadelle ao me gusta. Estrume. Sabes que, Berni? Aquí, o sea, aquí o estrume, sei ao que te refieres con estrume, ou chamaslle estrume só aos picaños, o sea, as follas do pino. Porque aquí, ir ao batume, estrume, aquí o batume é ir ao monte a coller, pero non só as follas dos pinos, podes ir a coller, o sea, batume é o que hai no monte tirado no chan que xa está seco e que se utiliza para poñerlle nas cortes aos animales, ás vacas, aos cabalos, ás ovellas, aos animales que están na corte no inverno, entonces vaiselle poñendo o batume. Pero non é unha cousa en específico, o sea, non é só as follas dos pinos, non son só os picaños, senón que poden ser tamén os fieitos, cando xa están secos, mezclados tamén pois cos pinos, mezclados tamén con toxo novo, ou podes ir a adrede cortar o toxo, e chamase tamén ir ao batume, todo o que está no chan do monte, que xa está seco e que vai a valer para a cama dos animales. E iso aquí chamámoslle batume. Non só aos pinos. Na zona de órdenes, piñuca. Piñuca ainda non salira ese nombre, Que bueno. Somos o máximo, chegamos a máis me gusta que xente, moi ben, home, moi ben. Moitísimas gracias. Si tuviera que regalarte algo, sería un espejo. Porque lo más bonito es tu reflejo. Ois, pois, queres saber que me parece unha cousa moi bonita para dicirlle a unha persona? Porque hai xente que non se dá conta do bonita que é. Pensa que non merece cousas, que me está acordando unha amiga miña que sempre pensa que non se cree nunca bastante, é unha persona maravillosa. Pois mira, destesme unha idea, Joan, encántame a idea, e iso voulle a sacar unha foto, porque depois non teño como escribir, non teño bolígrafo para escribir.
Paréceme maravilloso regalarlle un espello a unha persona con unha frase que poña para que te deas conta do máis bonito que che podo regalar. Que te deas conta de que eres ti, por exemplo. Paréceme moi bonito. Bueno, a ver, nós chamamos de Cisco. Ese tampouco nunca escoitar, Tamén se les llama marinas. Aquí, as patacas, en Asturias. Pili, pois mira, eu nunca escoitara, pero que nunca, a brea pega mellor que o lotite. É verdade, mira, eu cando era pequena, cando eu era pequena vivía sigo vivindo no mesmo sitio, pero que dixi, cando eu era pequena non había abundancia de cousas como hai agora. E pegamento, non todos os nenos e nenas da escola tiñamos pegamento. Eu non tiña pegamento, nunca. Tiñan os meus amigos, algúns, que nós tiñan todos os do cole. O fillo do profesor, 3 máis ou así. Pero o resto non tiña ninguén pegamento. Entonces, a mí xa, como, non sei, eu xa nasín con esa vena artística de facer cousiñas, de pegar, de recortar, de poñer tal, pero non tiña pegamento. Entón, para min, cando eu era pequeniña, o pegamento que usaba era o que di o compañeiro, cando a xente da miña casa iba a coller leña ao monte e traía pinos, neses días, se me facía falta pegamento, iba con un pauiño e quitáballe a brea, o breu, ao pino, aos pinos que estaban ali para cortar a leña, estaba sangrando os pinos e tal. Eu usaba eso como pegamento para facer as miñas cousiñas, as miñas manualidades e así. E a diario, cando tiña que pegar algo ou me rompía algo, eu tiña que pegar con patata cocida, que ás veces dixíalle a miña nai, cosme unha patata, facíame falta unha patata. Bueno, a miña nai non estaba para esas cousas, que tiña moito traballo, e non estaba para poñerse a coserme unha patata, porque a mí me fixera falta. Pero como na miña casa sempre había unha ola de caldo, só tiña que ir á ola de caldo. Eu collía unha patatiña, lavaba con agua, e cortaba a mitad. E esa aguiña que soltaba a patata cocida, canto máis quentiña estuvera, mellor. Bueno, pois, o almidón da patata era co que eu pegaba as miñas cousiñas, as miñas manualidades, pois non tiña outra cousa, sabes? Entón, eso aínda eu enseñín en un taller cando traballaba con nenos e nenas pequenos. Agora, enseñínlle como se usaba unha patata como pegamento. Cando non tes, agudiza o ingenio, o sea, a fame, hai un refrán que di, a fame agudiza o ingenio. Quere dicir que cando eres pobre, buscas recursos. Atrás non quedamos, que éramos moi listos. Entón, eso, usábamos patata como pegamento, ou eu usaba patata como pegamento, ou a brea, como di a compañeira. Mirade que eu sempre me gustaron moito, eso, pintar, nasceu comigo, é algo innato, non é que eu fora estudiar nada de dibujar, nin de bellas artes, é algo innato. Entón, nunca tuve en colores, e a miña primeira caixiña de colores, eu sempre dependía de pedirlle a algún compañero, pero claro, todo o mundo, aínda que os tuveran, tiñanos como se fora un tesouro. Eso era ouro en paño, vamos. Era o máximo que podías ter, era unha caixa de colores nova ou vella, da igual, que a tiña nova durante 7 anos. Non é que unha caixa de colores durara nova un mes, duraba anos. Entón, deixarche un color e ter que afilarlle a punta, cuidado, eso eran palabras maiores, tiñas que ser moi amigo desa persona para que che os deixara. Pero a miña primeira caixiña de colores, teño consciencia delo, o sea, eu penso que ao mellor tiña 10 anos ou así. Era unha caixiña de colores, de 6 colores, 6 colores, era unha caixiña así estreitiña e larga que se chamaba Alpino. Eu penso que aínda, hoxe en día, aínda existe esa marca de colores. Estou segurísima que se a busco, que aínda hai. É máis vou a buscar de 6 colores. É máis, acórdame os colores, mira, eran verde, azul, rojo, verde, azul, rojo, negro, castaño, verde, azul, rojo, verde, azul e naranja. Penso que eran eses os colores, pero agora vou a buscar. Caja de colores Alpino de 6 colores.
¡Ay, qué ilusión! ¡Era esta! Pero, bueno, estas que aparecen aquí son máis piquichiñas, pero imágenes, a ver en imágenes, ponme imágenes. ¡Ay, era así! Mi madre. Exactamente igual, Déixame quitarlle luz porque vos lo vou enseñar. Esta era a miña caixa de colores. E os colores eran, mira, negro, azul, verde, castaño, rojo e amarillo. Bueno, acórdome unha vez, eso dos rotuladores non existía, Eso chegou cando eu tiña, non sei, 12 anos ou así. Acórdome unha vez, que non sei se fora a filla dun profesor, que chegara cunha caixa de 12 colores. Eso xa era el non va máis. Pero eu acórdome de alguén que unha vez viñera cunha caixa de plasti de cor, que xa non eran os colores de madeira, porque os colores de madeira eran como os que tiña todo o mundo. O sea, se alguén tiña colores, eran de alpino, eran deses de madeira, dos de ter que afilar así, que era madeira. E unha vez chegara, eu non me acordo ben quen era unha rapaza, cunha caixa de plasti de cor de 24 colores. Iso para min foi ver o paraíso. O sea, quen mo dera para min, eu non a tuven. Pero en 24 colores, había color carne, chamábamoslle color carne. Había un color que semejaba dourado, pero non pintaba dourado, pero, bueno, pintaba así un color como isto, así, un color así, como así un amarillo feo. Ai, que bonitos eran aqueles colores. E tiña verde claro, verde oscuro, verde máis oscuro, azul clariño, azul oscuro. Iso era maravilloso. Lila claro, lila oscuro. Iso era o máis maravilloso do mundo. Mira ti como cambian as cousas. Eu, eso, pois, non sei a que ven todo isto. Porque o do pino, é verdad. Anuska, pedín aos reis lombrices. Iso é culpa túa. Por nada, eu podo con esa culpa. Mira, vouche dicir unha cousa. Os de Decathlon deben de estar pensando que te daría agora a xente polas lombrices, porque agora vendo, pois non chegan as lombrices ao día, porque tamén as venden en Decathlon, que eu non sabía, que o dixo aquí unha persona un día no directo, desde entonces hai moita xente que me di, pois sí, sí que hai xente que se compran como pa carnada, pa ir a pescar, cebo vivo en Decathlon, entonces pois eso. Aquí o abatume chámaselle molime. Aquí o que ti chamas batume é estrume. Sí, pero bueno, é como a mesma palabra, non é parada. Así me encanta, tantos likes como seguidores. Pois sí, volvemos a estar empatados. Que guai, moitísimas gracias. Yo cando iba a Vigo, ai, mi mal, espera, esta é unha lesma. Deixádeme quitar a lesma. A ver, que está pasando aquí? Ahora sí. Listo. Ala, a tomar a siesta. Ola, en Orense o estrume é toxo, carqueixas, etc. E agora vasme ter que explicar, porfa, que son carqueixas. Aquí lle chamas carqueixas, porque ademais encántame o nombre. Nunca o escoitín, non sei o que é. Carqueixa, encántame esta maneira de que hai para pronunciálo, que a R con eso. Carqueixas. Así que explícame, hai un virus, xa o vin, Cristina, xa está fora. E este tamén. Este tamén fora. É porque non me deixa apretar isto, espera. Hai varias lesmas. Sabes que pasa? Que as lesmas salen... A ver, espera, que está pasando aquí? Ahora. As lesmas salen, cando empeza a chover e fai frío, salen as lesmas, os caracoles, todos os babosos, salen cando empeza a chover. Entonces, bicho, só os botín, Mari, mira pai que de mensajes eliminados, todo fuera. Ala, a cajar de campo. O pegamento que nós usábamos era a seiva dos pexegueiros.
que solidificaba... Xa sei, é unha enfermedade, chámaselle... Bueno, sei o que me dis, pero ahora mismo non me acorda. É unha enfermedade, de feito non lle fai ben aos pexegueiros e chega a matalos. Gomosis, chámase gomosis do pexegueiro. Así que sí, tal. Aquí o batume tamén usaba a resina dos piñeiros, ves? Como a fame ajudiza o ingenio, porque non é unha cousa que supera só eu, o sea, sabíamoslo todos. E non tiñamos internet para mirar que podo usar en vez de pegamento, non había nada. Aquí ao batume chamámoslle molime, carroucha, toso, fento, batume, bueno, ves, é o que Javier fai como a mí, o sea, chamalle como lle chamamos aquí, o sea, eles chamanlle molime, ao batume, pero é iso, carrouchas, tosos, fentos, fiusca, todo para facerlle a cama aos animales. Pois aquí tamén. Chema de... xa está, Chema xa marchou. Nusca, que plantas serían? Sí que existen. Facía cometas e pegaba o papel ca patata cocida. A ver, sí, ainda existe o que? Os colores de Carioca. Sí, os colores de Carioca, sí. E os de Alpino tamén, ves o que existen, porque mirín agora e hai nos á venta. Pero claro, agora as caixas teñen 56 colores. Antes, se querías un color, tiñas que estar a mezclar, malamente, pero bueno. Facía cometas e pegaba o papel con pataca cocida. José Luís! Que guai saber que, claro, máis xente o facía, non? Porque non había outra cousa, entonces había que usar o que tiñamos, non? Nusca, que planta sería unha que tiña flores amarelas cando os nenos chupábamos o tallo? O sea, nós aquí chamamos os chuchameles. Ahora mismo están en flor durante todo o inverno e hasta principios de primavera están as leiras cruñadas. Nós chamámoslle chuchameles, pero o outro día, nunha das clases que dou de horta, de hortelar, en Santiago, dixéronme que eles non lle chamaban así, que lle chamaban de outra maneira. Entón, vouchos a enseñar para que ti vesas como son. E así, diste como lle chaman, porque esta foto é chula. Mira, vou a capturar así. E vouche a enseñar, porque nós chamábamos de chuchameles, pero, non me acordo o nombre que lle chamaban aí en Santiago, Pero, bueno, agora ao enseñarchos xa te vas a dar conta, Así. E vou a quitar a luz, porque senón refleja vos e xa non me vedes a foto. Estos son chuchameles. Vense, ben. É como unha especie de trébol, o sea, o que é a súa folla é un trébol, que tamén se come. E o chuchamel, pois tamén, que hai outra planta tamén que se chama chuchamel, que é como unha enredadera e que nace máis ben no monte silvestre. Pero este é o que aquí lle chamamos chuchamel. Vinagrillos tamén lle chaman en castellano. En moitas partes de España tamén lle chaman vinagrillos. Pero estes arrancas así, teñen un tallo bastante largo e comíalo. Fíxome a boca ese, así como da grima, porque sí que sabían como a vinagre, non? Son moi agrios, é como se fora un limón. Dinos Luís Pinto, o pegamento que usábamos era a seiva dos pexegueiros. Que isto xa mo estaba dicindo, o pegamento que usábamos, vale, estaba como repetido o aquel. E tamén se usaba a resina do pino, claro, picada, si, xa sei o que é. Nusca, é que algúns contestábamos ya as lesmas. Vos que andaba lesmas avisadme, o que pasa que tiño o chat como parado porque estaba lendo algún dos chat para contestar. Os pexegueiros teñen gomosis, é iso hai o que quitar, María, se tes un pexegueiro con gomosis tes o que quitar. O primeiro que tes que facer é con un cuchillo ou unha cuchilla ou algo así, quitarlle ben a gomosis, que é como se fora unha gelatina dura, dura pero non chega a cristalizar, dura pero podes moldeala aínda con forza. Tes que quitar a carón, xusto a carón, raspalo ben, limpalo, coller un estropajo vello ou mellor un estropajo
E agua con xabón, quentiña, a poder ser xabón potásico, non lle botes Fairy, porque Fairy é un químico. E lavarlle ben a ferida con agua e xabón. E despois tratalo con un fungicida. Se lle tes moito cariño ao pexegueiro, se non deixo ir, en uns anos vais a ir a menos e vai a morrer. Pero a gomosis hai que quitar. Bueno, vamos que nos vamos. As miñas netas gustaban os chuchameles. Mira, eu, os primeiros comía de un en un, pero despois, os máis atrevidos, sabes, para quedarmos así como, joi, que valiente é isto, non? Cos amigos, así, collíamos varios, metíamos varios, eso era, que che facía así como grima, pero metendo un puñado de chuchameles, para roelos todos. Este me dan como a grima a pensar no sabor, faime grima aquí nas glándulas salivares, faime grima. Os mesmos da miña nené, tal cual, pois alégrome moito de terche axudado, o sea, axudado non, están ahora mesmo nas leiras, veña todo o mundo a comer chuchameles. Por aquí a todos eses arbustos se chamaban mantiños cando eran usados como cama. Os arbustos, que arbustos? Se chamaban mantillos cando eran usados como cama dos animais, para facer o estrume. Mira ti, o que nós lle chamamos o estrume ou o batume. O sea, mira, aquí cando vas ao batume, que xa vos contín, non? Como outro compañeiro que me dixo que o facía igual, bueno, alguén aquí que o dixo, que é todo tipo de cousas secas que hai no chan do monte que se leva para a casa para poñerlle aos animales. E cando os animales facían a caca en riba deso e o quitabas da corte, xa non era batume, eso xa era argeiro. O sea, para nós, o que é o batume mezclado ca merda de animales é argeiro. Xa se transforma noutra cousa. É que temos unha variedade de vocablos que é maravilloso. Non quero que se perdan, entón hai nos que dicir, hai nos que pronunciar. E nós a esas flores chamámoslle acedas. Luís, de onde eres? Dimo antes de marcharmos, que nos temos que marchar xa, por xa son as 8. Pero de onde eres? Porque vaya de cousas diferentes que me estás enseñando hoxe, Luís Pinto. Explícame de onde eres, antes de que me marche. Pon aí. Hola, pero a que hora empezaron o directo? Teresa, empezámoslo ás 7. É sempre de 7 a 8. Agora xa nos vamos a marchar, pero... aquí o estrume cos excrementos chamámoslle esterco. Nós ao esterco chamámoslle solo a caca, sin a palla. Sin lle haber botado o batume, iso é esterco. Pero se é con batume, chámaselle argeiro. Nós temos palabras para todo. Chuchamel. Escoita, tendes aquí que Antonio Manchado... Antonio Manchado púsonos o seu nombre oficialis, digamos, e chamase Oxalis Pescaprae. Me caches na mar. Luís Pinto é de Portugal. Xa me parecía, Carla. Claro, porque Carla tamén é de Portugal e só tiña fichado. Bueno, pois moitas gracias. Felices Reixes a todos. Chámaselle esterco en xieiro. Bueno, seguiremos falando de esterco, de caca, de batume, de argeiro, de argaso e de xudre outro momento, porque agora toca disfrutar da noite, da familia, e esperar que mañán que se cumplan todos os soños de todos os nenos e nenas de recibir o seu regaliño de Reixes. Eu tamén espero que alguén me mande algún regalo de Reixes así nas vosas casas, indexe por engaño, e mandádesmo. E nada, feliz Reixes, encantada de estar aquí con vos. De verdad que pensei que iba a estar eu sola, porque como é un día así moi señalado polas cabalgatas, pensei que estaría eu sola, pero xa vexo que non me deixade sola. Non vos olvidades de mandar esta semana algunhas preguntiñas á radio, que me encanta chegar ali e contestar. A ver, que eu podía falar, así como falo aquí no directo, de cousas. Eu na radio tamén podo falar do que, o sea, falando de horta, podo falar libremente do que queira. Pero encántame chegar e que me digan, tes un montón de preguntas para contestar. Así que mandade preguntas á Radio Gallega para eu este jueves
contestárvolas así en directo. Hasta o xoves, Xavier, hasta o próximo domingo, xente. Nada, como vos digo sempre, encantada de estar con vos. Moitísimas gracias por acompañarme, por darlle ao like, por o vosso apoio no meu canal sempre. Sei que estuve moi ausente este mes de diciembre en canto a vídeos da horta, para o canal, pero xa vou a retomar, xa vou a empezar outra vez, que o mes de diciembre complicouseme un pouco, e entonces, pois nada, xa vou a retomar e xa tal. Eu xa tuve os Reixes, bueno, tal, pois nada. Miña querida xentiña, coidadevos moito, portádevos ben, sede felices e que vos traian moitas cousas os Reyes Magos. Polo menos amor e felicidade e que se sigades sendo moi felices sempre. A Mar, que se recupere pronto, que logo imos a tomar un cafeíño na Coruña. Bicos, deica.